Hola, boas noites a todas e todos. Como estades? Estamos aquí un mércoles máis, unha cuarta feira máis, co apuntamento lusófono, que hoxe non sei se estará o Rodrigo, porque xoga Portugal, así que non sei se me deixaría plantada, verdad? Portugal! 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 Olá! Rodrigo! Pensei que non. Então, tudo bem? Tudo ben, e tú? Também, estou com o coração aos saltos por causa de Portugal. Estás a tope, eh? Jolín. Tô. Gostas da minha maquilhagem? Sí. Bueno, entón que gústache o fútbol? Eu, a verdade é que non son demasiado de deportes nin de fútbol, pero bueno, eu vexo que tú estás aí a tope. Não, é assim, eu futebol em si não sou muito fã, mas quando joga a seleção, Ai, quando joga claro, Portugal, claro. eu Claro, vibro claro. muito. Mas sim, Bueno. qual é o teu clube? O meu clube? De Como o meu futebol? clube? Eu paso do fútbol, eu non teño clube. Não, não tens No. nenhum preferido? No. Oh. Eu paso de todo, a mí dáme igual. Oh. Ah, não, olha, eu cá Aquí em en Portugal. Galicia hai varios así, bueno, a xente está dividida entre dous maioritariamente, pero Quais eu são? paso de todo. O Celta e o Depor, supoño. Logo hai máis, pero eu no, eu a mí dáme igual. Pa Mas, min mas quando a Espanha joga, estás a torcer pela Espanha ou não? Home, a ver, eu sempre que gañe, pois sí, pois prefiero que gañe, pero non sei, dáme un pouco igual. Non sei, Rodrigo, eu souche así. Não, olha, Estás un pouco alucinando. Eu se for clubes normais, portanto, o futebol normal, Sí. também não sigo muito. Entón non tes clube tú, aparte da selección? Tenho, tenho. Qual é que A ver. achas que é o meu clube? O de... Non sei cuales hai, pero tú estás en Lisboa, así que terá que ser Lisboa. É de Lisboa. Sí. Em Lisboa há alguns clubes grandes, entre aspas. Os mais conhecidos são, aqui está o Faro 1 a dizer, Sporting e Benfica. Sí, Mas eu não sí. sou nenhum deles. Non? Não. E qual Eu é? sou sócio, eu sou membro pagante, sócio Ai, pagante, é, ai, ai, desde o então. dia que nasci, portanto há 28 anos que eu sou sócio, exatamente, Viegas, do Belenenses! Belém! Belém! Eu sou Belenenses, que é também de Lisboa, mas, é um clube que, é mais pequenino do que o Benfica e o Sporting. Ah, Mas bueno. sou sócio desde o dia que nasci. Aliás, eu quero ser a primeira pessoa no mundo a ser sócio pagante Toda a vida. durante 100 anos. Porque há, imagina, quando fazes 25 anos, Sí. tens o emblema de prata, que eu já tenho, o emblema de Ah, prata. sí. Quando és 50 anos, tens o emblema de ouro. Sí. Depois, aos 75, não sei se é de platina, se é diamante, não sei. Acho que é diamante. Mas 100 anos, nunca houve ninguém no mundo a ter. É que pa eso tes que chegar a eles. Eu É un vou, pouco eu se chegar aos 100 anos, vou ser 100 anos sócio do Sí. Belenenses. Não, não sou Chegar. do Rio Ave. Neram, não sou do Rio Ave. Ese é outro, entendo, o Rio Ave. É outro clube. Kryptonita. Olha, ó Farum, tu és entendido. O de 100 é Era o giro ser Kryptonita. Kryptonita. Pois nada, pois tes que chegar e a ver o que che dan. E tu nada, tu não és de Eu nenhum nada, clube, a não. min dáme igual todo. Paso de todo. Tens Non de me ser entero sócio de do nada. Belenenses. Tens de ser sócio do Belenenses, como eu. Por faime socia. Pode ser. Pero quero premios deses. De quê? Non, no, o que che dan ao chegar aos 25. Os emblemas. Então, mas é Sí. só daqui a 25 anos. Pero antes, aos 5 anos ou así, quero eu xa. Não, aos 5 não há prémio. De aquí a 25 anos, vou. Daqui a 5 não há. Belém é em Lisboa, é. É uma zona de Lisboa, que é Belém, que é de onde são os pastéis de Belém. Alguma vez comeste um pastel de Belém? Sí, xa me falaras deso unha vez, creo. São muito Entón, bons os pastéis de Belém. Entendo que toda a túa familia tamén é socia ou é do mesmo clube. Não. Club. Não. Non, entón por que te fixeron socio ao nacer? Porque o meu padrinho, sabes o que é um padrinho? Sí. Sim. O meu É unha padrinho, madriña tamén. Bueno, de mi madriña. O meu padrinho que se chama Tuto. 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 Chama-se Tuto, que é Vítor, mas é Tuto. No dia que eu nasci, fez-me uma fotografia, foi ao clube, porque ele é belenenses, e fez-me sócio. Ah, O resto da família, a maior parte é Benfica. O Benfica. Mas eu e o Tuto e o meu pai que é italiano, mas em Portugal também é belenenses. Bueno, tá ben. Tá ben. Pois Portanto, mira, pois qual é o melhor clube em Portugal? É que non sei pronunciar Belenenses. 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 Non sei dicir. Belenenses, muito bem. Bueno, pois nada, xa aprendín algo. Tú aprendiche de min que me dá igual o fútbol. Assim, tu não É que gostas. non che teño nada que contar porque me dá igual todo. Qual é o teu desporto favorito? O meu deporte favorito? Bueno, agora que eu vou quedar fatal. A ver, é que É natação. Non fago deporte, Rodrigo, entón non teño deporte favorito. Não tens nenhum desporto Estou quedando moi favorito? mal hoxe, imos cambiar de tema. Tá No, bem. a ver, eu que sei, fai anos, pois, a ver, a natación sí que me gusta. De pequena Sofá. gustábame xogar ao fútbol e ao baloncesto de pequena, pero é que agora non fago nada. O sofá é o deporte favorito de Esther, sí. Actualmente sí. Jolín, é que non, no, agora mesmo non fago ningún deporte. Tú que fas? Tudo. Estou quedando fatal. Não, eu faço, Temos imagina. que cambiar de tema xa. Eu gosto de descobrir desportos novos. Portanto, eu, o verão passado, o verão de 2020, fiz uma viagem pelo país, por Portugal, de 45 dias no carro. Eu, Carai. a minha namorada e os dois cães, fizemos uma viagem, Portugal inteiro, 45 dias, 45 desportos diferentes. En serio? É. E acabaste reventaos. Sim, mas musculado, estava muito musculado. E cuales foron os teus favoritos? Olha, gostei muito de fazer wake surf. Sabes o que é? Wake surf. Algo que É ten que fazer ver. surf, mas atrás de um barco. O barco faz a onda Ah, e tu vais sí. atrás a fazer surf. Que guai. Gostei, mota d'água, adoro mota d'água. Eu fun a moto Gostei. d'auga o ano pasado tamén. Gostaste? Sí, está É moi giro, guai. não é? É giro. Sí. É um desporto de caralhada, não é? E gosto saltar de paraquedas, gosto muito. E gosto de canyoning. Sabes o que é? Canyoning? Non, como é eso? Canyoning é descer um rio, mas sem barco. Desces a nadar, saltas para dentro d'água, fazes slide, rapel, andas por dentro das grutas. Portanto, segues o rio, Como mas a un sem peixe. Sim, mais ou menos, sim. É muito giro, é muito giro. Que guai. É muito Jo, giro. pois que din, é que no capítulo anterior xa vimos o verbo de, ah, sí, descer, que é o que Descer acabas o de dicir rio. tú, que Portanto, baixas o río. segues o rio, Sí, segues sí. só que sem barco, nem canoa, nem nada. A pé. Muito A giro. pé, bueno, a pé no. A pé, a nado, saltas, Claro, é muito claro. giro, muito giro. Fas como unha troita, así, saltas. Sim, como o salmão. Sí. Jo, pois que guai, pero estarme deixando fatal hoxe, eh? Aquí temos o exemplo a seguir na vida, tú, vou señalar por aquí, o Rodrigo e logo eu que sou unha fracasada que non fai nada. Fazes outras coisas. Sí, sí, pero jo, tamén, ahora que me contaches todo eso, agora tamén quero eu probar eses deportes todos guais. Olha. Aparte, Posso-te convidar, ahora que vén o brao... vens connosco o próximo verão. Vale, Este verão vens connosco. pero eu non teño can, teño gato. Não tragas o gato, senão o meu cão grande vai comer o gato. Ai, non, entón non levo. Não, não tragas. Mas então eu também não levo os cães. Os cães podem ficar em casa com os meus pais, Ah, com os bueno. avós. No, como dixeche que forades cos cás. Sim, mas este ano não vou. É mais Vale. fácil. Que os cães dão muito trabalho. Gol da Mal ar nós, França? gol da Não, França. não. A Foi ver, mesmo. comproba aí, comproba aí. Vou ver. Ai, não pode Deixo ser. que teñas o partido de fondo. Não pode Si non ser. te me distraes. Não, está um igual. Está um igual. Boas Um, novas, um. anulado. Ah. Ai. Ainda bem. Ves, eu non o paso mal, porque como me dá igual. Não, mas nós não. Non levo eses sustos. Não, está um igual, um igual. Bueno, pois nada, ai, gol en galego é golo, o sea, golo en Golo. portugués. Golo. Golo, Golo. Golo. Entón, pa berrar gol, como dicides golo? Golo! Aquí dicimos gol! Também é Gol, giro, gol, gol. também é giro. Olha, Sí, estás a ver, a a Beatriz está a dizer para vires na viagem. Ai, sí, dixo. Ela Bueno, disse para vires. pero eu non sei se aguantarei o ritmo. Aguentas, aguentas. É fácil. Eu non estou en boa forma, eu. Não, não faz mal. Bueno, entón que? Que tal a semana? Como é que foi a tua? A minha foi boa, foi muito boa. Foi boa. Foi trabalho e trabalho e trabalho. Pois E a como tua? a miña, no? Igual, Também. igual, Ah. sen novidade. Así que bueno, que hoxe non vén o Quim, por certo? O Quim tá a ver o jogo. Ai, claro, claro. O Bueno, Quim, pero o que Quim tal não vem. o outro día? Falastes? Ele gostou imenso de estar contigo, Sí. adorou conhecer-te. Diz que tu és muito simpática. Ai, foi gol da França. Foi gol da França. Ai. Bueno, pero aínda queda partido, no? Aínda queda unha hora ou así. Ainda temos um bocado. Mas pronto. Hai que Vamos seguir em confiar. frente. Vamos seguir em frente. Xa verás como remontan. Sim, Tú espero que sim, tranquilo, espero que sim. tú está tranquilo. Eu estou tranquilo. Ai, bueno, por nada, pois a ver o que facemos hoxe. O que é que vamos fazer hoje? Conta lá. Pois primeiro que vamos empezar repasando, como sempre. Ah, pa tá ver bem. se nos acordamos de algo da semana pasada. Eu lembro-me de tudo. Sí? Sim. Pois imos ver, a ver. Ai. Ah, A ver, começo empezas eu. tú. Boas noites. Não, como é que era o S? Ah, eu esqueço-me Sí, sempre. boas Era noites. Boas noites. Son Rodrigo e tenho o pelo. E tenho o pelo castanho. E os olhos azuis, olhos azuis. Azuis, pero bueno, vale. Azuis. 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 Sí. Azuis. Vivo em Bicesse, preto de Lisboa. Lisboa. B I C E S S E. Moi ben. Moi Agora ben. Moi ben. Agora todo seguido. Ok. Boas noites. Son Rodrigo e teño o pelo castaño e os ollos azuis. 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 Vivo en Bicesse, preto de Lisboa. B I C E S S E. Ben, ben, o C sería C e non C, pero bueno, vale. C, foi o que eu disse, não disse mais nada. Vale, vale, está Ok, moi ben, foi está bom, moi foi bom. ben. Sí, sí, Boa. sí, sí, sí. A ver. Agora és tu. Boa noite. Sou a Esther e teño O cabelo castaño era, ou acastañado, castaño. Acastanhado ou castanho, pode ser igual. Vale, pois castaño e os ollos como era? Marróns? No, Marrons, pode ser, marróns, marrons. vale. Vale, e teño o cabelo castaño e os ollos marróns, marróns. Marrons. Marróns. Mm. Moro en Santiago, a capital da Galiza. Uau. Guau. Uau. S A S ou S? S, S. S A N T I A G ou G? É igual? Sim. G O. O G. Ou G O. G, G. Diz G, fica mais G. bonito. G. Vale, pois así é tal cual como en galego entón. Santiago. Vale. Vale, vou no Tudo de PPT. seguida. Sim. A ver. Boa noite. Sou a Esther e teño o cabelo castaño e os ollos marróns. Moro en Santiago, a capital da Galiza. Santiago. Boa, muito bem, Santiago. Esther. Estás pronta para vir para Portugal? Ai, sí, sí. Vai irme Muito facer bem. socia do teu clube. Vou fazer sócia do clube e vais fazer os desportos comigo. Sí. Pode ser? Quando Sí, for, sí, sí. mas quando eu for ao norte, podes vir. Quando eu estiver no Gerês, conhece o Gerês? Não. Non, sí que coñezo, pero non coñezo de estar aí. Quero dicir, sei do que me falas, pero non estuven. É isso. Quando eu estiver no Gerês, Sí. fazem-se muitos desportos no Gerês e o Gerês é muito bonito. Vens lá Teño ter que ir. connosco e fazes uns desportos. Vale, pois tú avisa. Eu Tá bem. vou, pero teño vénme mellor que eu estea en Verín, que estou máis cerca. Tá bem. Vale. Vale, En vale. galego, vós dicides Xerés. Gerês. En galego é Xurés. Xurês? Sí. É bonito, xurês. Xurés, É mais claro que é bonito. exótico. Sí. Ai, entón, non tedes festa vós hoxe? Bueno, aparte de que se gana... Hoje há no Porto, o São João. O Exatamente. San João. São João. Aquí temos o San Xoán. São João! San Xoán. São João! João! São João! San Xoán. São João! Parece chinês. São João! Konnichiwa, São João. Mira, Já alguma vez pregúntanche aquí estiveste lá? Alguma vez foste ao São João? No, Cá. no. É muito giro. Sí? É. Queres que eu te conte como é que é? Vale, conta, me estaban preguntando aquí nos comentarios que como é o San Xoán, como celebrades alí o San Xoán, pero tú cóntame o que queiras. Olha, então, o São João é muito giro, porque é uma grande festa. E nessa festa, para além de música, tens fogueiras. Sabes o que são fogueiras? Sí, sí. Sim. Tens fogueiras e as pessoas... Olha, estás a ver? Tá aí. Fogueira, exatamente. No São João, fazes fogo ao pé de madeiras e concentrado, e é uma fogueira. E o que é que se faz no São João? Bates com martelos de plástico que fazem pim, pim, pim. Sabe, o martelo. Sí, Lembras-te sí, do martelo? Sí. Pim, pim, de plástico na cabeça e com alho. Tem um nome específico, alho... Ai, agora não me veio o nome. É tipo alho francês. Espera aí. Alho São João. Alho porro, exatamente. O alho porro. Sabes o que é? O alho francês. Ai, não me apetece estar a falar da França agora. Mas o alho porro, Alho porro. que é aquele assim verde comprido, que tem pelo na ponta. Ah, sí, sí, Sabes sí, qual é? Sí, sí. Também bates com isso na cabeça das pessoas. Andas na rua a bater com isso. Não é Que me bater, estás a contar? pam, pam, é devagar. Bates assim devagarinho e com os martelos e cantas muitas músicas, saltas a fogueira. É muito giro, é mesmo muito giro. Pero por que se fai eso de andar lle dando á xente? Que significa? É Non sabes? para afastar os espíritos. Não sei, não faço ideia. Porque é que se bate Ah, com pode ser que sea algo deso, eh? Alguém sabe porque é que se bate que se bate com o alho porro. Não sei, acho que é pela festa em si. Ainda por cima, imagina, agora com o Covid, não se pode dar abraços, bates com o alho. Estás afastado? Toma. Pronto, não dás abraços. E é muito giro. Em Lisboa não se vive tanto o São João. Em Lisboa é mais o Santo António. E já, É, olha, é a isso música. quando é? Santo António já se acabou. São Pedro está-se a acabar. São João, dá cá um balão para eu brincar. Ah, o Santo António xa foi. O Santo Quando, António já foi, que é em quando foi? Lisboa. Já foi. Eu sei que agora com o Covid não se festeja nada. Ah, vale, Mas já vale. foi. Em Lisboa, no Santo António, há as marchas populares, que têm os carros alegóricos, que nós falámos da outra vez, lembras-te? As Ah, as camionetas, carrozas. as Sí. carroças, exatamente. E isso é no Santo António, em Lisboa. No São Ah. João não há, há, mas não é tanto quanto em Lisboa. Mas vive-se mais a festa. É uma festa muito, muito gira. Nunca foste. No, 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 no. Tens que ir. Olha, na nossa viagem, na Vale. viagem, temos que lá passar Pero também. necesito pa ir un mes enteiro pa facer todo o que me estás dicindo, porque mi madriña, entre as festas, os deportes, todo. Não, não, não. A madrinha não vem. Vem só tu. Como? A madrinha não pode vir. Non, non vén, non. Olha, mas diz-me lá, aí no o São João, na Galiza como é que é? Pois mira, o San Xoán, bueno, celébrase a mesma noite que vós aí o San Xoán, porque Portanto, entendo hoje à que noite. hoxe á noite, sí. Sim. O día festivo é mañá, o día de feriado é feriado era. Não sei se, sim, é feriado, mas eu não sei Sí. que eu como sou ator, eu não tenho feriados. Ah, Não, vale. não há, para nós não. Golo! Ah, Portugal! Portugal! Ah, oh, Ai, ai. Vai Ronaldo! Ah! Moi ben. Muito bem. Muito bem, Ronaldo. Boa. Veña, veña. Como se di? Como dicides? Vamos Portugal, como dicides? Vamos Portugal, bora Ah, vamos. Portugal. Embora, embora É como Portugal. quiseres. É como quiseres. Ai, que bom. Mas conta lá como é que é o São João. Pois eso, pois, bueno, agora eu creo que se celebra en todas partes de Galicia, pero en concreto na miña zona nunca foi de celebrarse. Eu sempre pensei que se celebraba máis nos sitios de costa ou así. Eu creo que agora celébrase en todas partes, en Verín hoxe tamén hai algo, pero bueno, o que se fai é na noite de San Xoán, pois fanse, tú dixeches que se fan fogueiras, nós tamén temos fogueiras, pero hai un montón de formas de chamarlle. Poden ser cacharelas, poden ser fogueiras, pode ser luminaria, que eu eso nunca o dixera, pero bueno. E vocês também saltam a fogueira Sí, ou não? e sáltase, É. Bueno, é moi común facer esas cacharelas nos sitios de costa, pois na praia. E sáltase, cómense sardiñas, e que máis Cá se também fai? esqueci-me das sardinhas assadas. Como? Sardinha assada. Sí, que tamén comedes. Nós tamén, tamén. Ah, Com o pão por baixo. Pero eu creo que tú me dixeras nun destes directos contárasme que é moi común comer sardiña asada en todas as festas en Portugal. Sim, cá é sempre bom comer É sardinha. sempre. Há muita sardinha. Na, aquí é moi típico do San Xoán, pero no resto de festas non é tan... Quero dicir, é propio do San Xoán comer sardiña, pero non do resto de festas. Ok. E que máis? E logo, pois, a verdade é que, xa che digo, como na miña zona non se celebrou nunca así, pois eso, por exemplo, a ver, agora estou en Santiago, sei que por aquí sí que se celebra máis. Pero eu, por exemplo, nunca fixen o, como lle chaman? O das ervas de San Xoán. Ai, que cara me pos. As quê? As ervas de San Xoán, o sea, faise como vas coller ervas e pola noite fas aí unha cousa cas ervas, e son as ervas de San Xoán. E bueno, todo isto pois co rollo de pois supoño que pa non sei pa que é, que mo diga a xente do chat. Que eu como non celebro. As Mira, ervas ervas de São galego, João. ervas. Pois eso, pero que me É conte para aquí a xente. afastar os espíritos. Sí, será pa eso, eu que sei, Deve é que ser, sim. Non nunca fixen eu deso. Chá com ervas, A ver sim. se o dice alguén aquí. Eh? É para fazer chá. Auga e ervas aromáticas, sí, pois eso. Pois que se fai aí unha mestura pola noite. Chámaselle facer o cacho, ves, aquí eu nin idea. Dios mío, hoxe estou quedando aquí de parva Não total. sei o que é. Non me gusta o fútbol, non celebro San Xoán. Que mal, que mal. Eu si queres fáloche do entroido, que eso, bueno, seiche de pe a pa todo. É que en Verín celebramos moito o entroido, sabes? O carnaval. Como lle chamas tú? Ah, o carnaval. Esse é o Sí. troido? O entroido, sí. Entroido? Sí, sí. Porquê entroido? Entroido. Pois Entrudo. porque é así. Entroido. Cá é o Entroido. carnaval. Carnaval. Sí. Que te Pois mascaras. Sí, Metes a sí. máscara Pero e é que vais na miña festejar. Sí, na miña zona é moito xiro porque digamos que Verín é un dos sitios, hai varias zonas nas que se celebra moito o entroido, e Verín é un deses sitios. Hai moitísima festa, máis dunha semana de festa, vén moita xente de fóra, bueno, viña antes da pandemia, claro. Cá, ao pé de Lisboa tens um sítio que é Torres Vedras, não sei se já ouviste falar, que o carnaval de Torres, portanto o carnaval em Torres Vedras, também é conhecido no país todo. E os portugueses vêm de todo o lado para Torres Vedras para festejar o carnaval, porque é assim a loucura. Ah, pois non sabía, non sabía. E aí é em Verim. Sí, a ver, hai máis, preguntábame aquí no chat si era o entroido de Verín ou de Xinzo. Obviamente de Verín. Porque, a ver, hai aí un pique de sitios nos que se celebra moito o entroido, xa che digo, en moitos sitios de Galicia se celébrase así ao grande, non? Pero Verín é un deses sitios, e logo Xinzo é unha vila cercana a Verín que tamén o celebran moito, entón claro, está aí Verín contra Xinzo, a ver cual é o mellor. Sempre estamos a ver cual é o mellor entroido. É unha Obviamente, guerra, o de é unha Verín. guerra. É unha guerra, é. E bueno, eso, que nós alí o que máis celebramos é o entroido. Que si queres, si po ano, espero que haxa, si po ano hai entroido, Eu vou. Estás convidado. Din aquí, na rexión, que non lin. Na Na região rexión norte também chamam de entrudo. Ah, Deve ser sí. no norte de Portugal. Deve ser isso. Pois éche así. En Verín temos, mira, o Triángulo Máxico é Laza, Verín e Xinzo. Ah, ok. Na miña zona, que estamos aí todos cerca. En Verín temos unha máscara propia, que é a figura do noso entroido, que é o cigarrón. É um cigarro grande? Non. Pois é a figura do noso entroido. Bueno, ten un traxe propio, é unha máscara propia. Ten un montón bueno, ten historia ese traxe, ten un montón de anos. E bueno, logo en Laza teñen outro e logo en Xinzo teñen outro. Ves, as pantallas en Xinzo e en Laza son os peliqueiros. Así que, bueno. Eu gostava de ver, para a semana mostra-me como é que são. Vale, pa semana falamos de entroido. Perfecto. Boa, boa. Estou curioso para ver como é que são. Sí, está super ben, está super ben. Xa che digo, vén moita xente de fóra porque, bueno, pois chama a atención, non? Ao final, a ver, é como o San Xoán, vale? O San Xoán celébrase en toda Galicia, pero hai sitios nos que se celebra máis, non? Pois o entroido igual, entroido hai en toda Galicia, pero pois nestas zonas das que estamos falando, en Verín, en Laza e Xinzo, pois celébrase pois moitísimo máis, e vivímolo moitísimo. Hai xente que xa está pensando meses antes pois en facer os O que é que disfraces, vestem, fazer, yeah, os Sí, disfarces. sí. Boa. Cá Así temos, que há mais sítios, o que eu conheço mais no carnaval cá é Torres. Se bem que eu não gosto, porque tem muita gente e é uma grande confusão. E eu, quando é muita gente, fico nervoso. Xa, eso pasa un pouco en Verín, hai un día que é o xoves de comadres, que se chama así, é o xoves de comadres, que se vai, todo o mundo vai cear fora, o común é ir co teu grupo, vas en grupo todos. Cear é jantar, né? Jantar. Cear é comer á noite. É jantar, ok. Nós também temos o cear, mas é na madrugada. Mas ok, jantar, ok. Ah, vale. Bueno, logo falamos de comer, que era un dos temas de hoxe. Mira que ben me vén. Eso, pois o que se fai o xoves de comadres é vas co teu grupo cear fora, ese día todos os restaurantes de Verín están cheos, hai que reservar con moita antelación. Normalmente, pois cada grupo vai disfrazado de algo. Tú vas cenar cos teus amigos e ides todos disfrazados do mesmo ou do mesmo tema. E que che iba a dicir eu? Ah, que me falabas de moita xente. Pois ese día en Verín, creo que é o día que máis xente hai e sí que é moi agobiante, porque de feito fíxose tan popular o xoves de comadres que veñen autobuses con xente de fora, quero dicir, creo que é o día que máis xente vén a Verín, entón, claro, está a plaza chea e non colle unha agulla. Então Entón é moi temos agobiante. que marcar com muita antecedência. Marca já para mim. Vale, Pode pero ser? a ver se hai entroido, eu espero que sí, por favor, porque xa este ano non houbo. Não, para o ano já. Já vai estar tudo vacinado. A ver, sí. Tu Eu já espero foste que sí. vacinada? Non, tú sí. Não. Ah. Também não. No, pero bueno, aquí imos ben, eh? Imos a bo ritmo. Com que idade é que agora se podem vacinar aí? Agora están cos de 40, 40 e pico. Ok. Cá já estão nos 37 para cima. A partir Bueno, dos ben. 37 já podes marcar. Ben, ben, ben. Bueno, está ben, No está ben. verão, no fim do verão já estaremos todos. Sí, sí, a ver. Sim. A ver. Bueno, pois estábamos falando de lume, que eu empezo a falar do entroido e non calo. Do entroido falamos outro día. Entón, imos ver aí como dicimos, bueno, xa vimos que nós dicimos San Xoán e vós dicides São João. São João. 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 É como o cão. João. Rou, rou. São João. São xa, a ver. São João. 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 São João. São João. Pensa que és um militar, um general de guerra. São João. São João. Boa. Davas para En militar. portugués hai que dicir todo enfadado, senón non sale. Porque nós somos qualquer coisa. Sodes, E vocês é San João. Sí. Ese N Ok. final é como o de eu son, do verbo ser. Eu son. Em San e em João. Sí, San San Xoán. João. Xoán. San João. É o que Sí, eu digo, moi ben. parece coreano, não é chinês, é coreano. San João. Vocês dizem, olha que giro, nós dizemos fogo, vocês dizem lume. Lume? Sí, sí, sí. Mas Que diz, conste que a ver, dicimos lume, aínda que eu busquei no dicionario da Real Academia Galega, e fogo tamén está admitido o sea, como sinónimo de lume. Pero Ok. dicimos lume pa todo, porque fogo usámolo pos fogos artificiais, sabes, pa Ok. algo dese. O fogo de artifício, sim. Sí, sí. Nós cá lume usamos, imagina, uma pessoa que fuma, quando pede isqueiro, Sí. diz tem lume, não diz Ah. tem isqueiro ou tem Ou tens fogo, fogo. diz tem lume. Cá usa-se muito para isso, para os isqueiros. É só Tem para lume? Não, também se diz fazer lume, que é quando acendes a lareira. Sabes o que é lareira? Sim. A lareira. Sim. Quando dizes, vou fazer o lume, que é começar A queimar a lareira. Ah. Ok? É, Pero comezas a queimar, pero logo xa tes o fogo en portugués. O sea, que o lume é o previo. O fogo o fogo é selvagem, o lume é controlado. É a diferença. Ok? Ah. Fogo é a natureza, é a essência. Pero vamos a ver, pero o fogo o fogo de San Xoán é controlado. Naide Sim, queima. mas é uma maneira de se dizer, é o fogo de São João. Como é o fogo de artifício, o fogo de artifício também é controlado, mas é o fogo de artifício. É os nosos fogos artificiais como son os vosos? Fogos ou lumes artificiais? Fogo de artifício. Estás a dizer aquelas coisas que explodem no ar. Sí. Fogo de Fogo de artificio. artifício. Ah, vale. Vale. Vocês são os fogos É artificiais. cando arde o monte que son incendios, como aquí É ou um como incêndio, sim, incendio, sim. sí. O fogo é a essência da natureza da coisa em si. Portanto, quando tu acendes um isqueiro, aquilo que tens ali é fogo, mas nós chamamos lume, ok? Porque é controlado. Quando fazes a lareira, não estás a fazer fogo, estás a fazer lume, porque é controlado. Mas o fogo é o que explica tudo o que tem chama, basicamente. É um fogo. O lume é quando é controlado. Mas Vale. dizemos fogo, sim. O fogo é Vale. tudo. Se Sí, for um sí, fogo sí. controlado, é um lume. Uma coisa pequenina. E sería moi raro, claro, entón sería moi raro que cuando pides un chisqueiro pa fumar, que Não digas pedes fogo, não. Pedes, naide dice fogo. Não, não. Tem lume, tem um isqueiro. Perguntas pelo isqueiro ou por lume, que é aquela chama. Portanto, o fogo como é que vocês dizem chama? Unha a Não? A chama chama, sí, do fogo, chama. chama, chama. Chama, sí, Sim. chama. Eh, mas também não pedes a chama, pedes lume ao isqueiro. Vale. O Ou a fogo chama ou é lapa aquí lapa tamén. Lapa? Mm. Lapa cá é um bicho do mar que se come. Sí, as lapas, As lapas aquí também. tamén se dice así, sí. Mas Eu é nunca me parara a pensar que é o mesmo lapa de lume que lapa de bicho. Pois, lapa nós não usamos, só para o bicho. Xa, Ou xa, então para a xa. pessoa, se é Sí. uma pessoa que se cola à outra, é uma É lapa. unha lapa, sí, sí, É, sí, sí. isso é. Dixeches que se cola, que se pega. Que se pega, que está sempre junta. Usades colar como Podes dizer, é pegarse a alguén? uma pessoa, pode ser um colas, colas, que é uma pessoa que está sempre colada a nós. Aí aquele é um colas. Ostras, é que É. nós temos pegar e colar tamén, pero colar non o usas pa as persoas. Non Então o que é que colas, chamas, non o te que é que colas chamas a uma pessoa? O que é que chamas a uma pessoa? Lapa. Pero Ok. pero non, como lle dices? Que se pega, pégase. Estaba sempre pegado a min ese. É um pegado. É um No. pegado, não? No, non sei, non hai unha Vocês, olha, palabra. por falar em pegado, vocês tinham aqueles brinquedos que era o pega-monstro, que mandavas contra a parede e colava, e depois Ai, puxavas. xa sei o que dices, pero non sabía que se chamaba así. Eu Pega-monstro. Sí, que facías así e pegábase. A miña mai rifábame porque manchaba todas as paredes. Como é que se Porque chama aí? non sei como se chama, alguén sabe como se chama? A Era nós é um pega-monstro, porque era um É monstro. que era un pouco asqueroso porque É. logo collía toda a merda que había por aí e eso, a miña mai rifábame porque claro, manchaba a parede. Mas era bom para apanhar o pó. Imagina, para limpar, fazer psh, psh, Imagina psh, andar limpando así. Manos loucas, será? Manos locas é eso? Ai, non sei. A ver. As manos locas, a ver. Não sei. Mano louca, acho que sim, se estão a dizer. Sí, sí que é É? eso. Sí. A nós era o Sí. pega-monstro. Era muito giro. Pega monstro. Pega nas aulas, hoje em dia já não se pode. Quando eu era mais novo e estava na escola, era giro ter aquilo. Porque quando a professora se virava para o quadro para escrever, fazia assim, Ai, que malos. E apanhávamos as coisas do colega, as folhas, tal. Ah, no, Batíamos eu ao cole non o levaba. Ligan agora por aí que sí, que en galego sería mans loucas ou tolas. Porque tinham a forma da mão? Sí, o voso no. Ah, no, Cá, era un monstruo, claro. Tinham muitas formas. Ah, no, aquí era unha mau. Tinha muitas formas, era. Oh, e por falar nisso, aquelas bolinhas que saltavam muito, que uma pessoa mandava As ao chão e ela. saltarinas. Como é que Bueno, é? eu xe... Non sei si está ben en galego, pero non son as saltarinas. Solo unha bola que Sim. saltaba moito. Sim. Eu sempre dixen Saltarinas? saltarina. Sí. Saltaricas. Cá era as bolas saltitonas. Bolas, como? Bolas, porque era uma bola. Sí. Saltitona, porque salta muito. Saltitona. E então, Saltitona. e eu gostava de pôr no quarto, o quarto pequenino, com as quatro paredes, e eu mandava para uma parede e depois tentava-me desviar. Aínda che daba nun ollo. Não, acertou algumas vezes, mas depois tentava. Era muito giro, divertia-me imenso com isso. Mira que estanme dicindo por aquí que saltarina en castelán. Era de esperar que o dicía mal. Levo toda a vida dicíndoo mal. En galego tería que ser saltarica. As saltaricas, en vez de saltarinas. Saltarica. Até tem um nome latino, Saltarica. Saltarica. Eu brincava muito com isso. Quando era mais sí, novo. Eu tamén. Buah, é que é Isso como e com plasticina. Con plastilina? Deve ser aquela massa Sí, para fazer para facer, sí. Gostava Buah, muito é que é como desbloquear recordos, porque claro, queda tan atrás que te podes a falar desto e é como, buah, esto, tal. E claro, moitas desas cousas as maus loucas estas, maus loucas, que raro sona. Eu non sei se o siguen vendendo, pero claro, eu esquézome de todo eso porque eu xa non o vexo. Xa non vexo aos nenos xogando con eso. Também nunca mais vi. Se calhar foi tirado pela DGS por causa do Covid. Como? A DGS, eu não sei como é que vocês chamam, a Direção Geral de Saúde. Por causa do Covid, como é que chama? DGS, não? Não. Organização de Saúde. Ah, o Ministerio de Sanidade. Ten que ser a Consellería de Sanidade, vale. Se calhar tirou isso por causa do Covid. Porque Dices pegas tú. Covid. Psh, psh, Covid Sí, para todo claro. lado. Toma Ah, Covid, sí, pero toma, toma, co toma. martelo no San Xoán non pegas Covid. Não, porque é na cabeça. Ah, pois aí tamén podes dar na cabeza, non vas a andar lambendo a mau. Ou. Eu gostava. Psh, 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 psh. É como o dedo no ouvido. Quando e metias o dedo no ouvido dos colegas. Ah, que nojo. Ai, que asco. Espera aí, que agora Ai, pus bueno, mesmo. perdón, que noxo, que asco está mal. Que Que noxo. noxo! Que noxo. Asco en castelán. Que che iba a dicir eu xa que estamos falando de nenos, que pasou? Olha, disseram que eu sou um porcalán. Un porcallán. No, non eres. No, o Rodrigo é un porcallán. No, non é. No. Está de brincadeira. Estou de brincadeira. Estou de caralhada. Eu estou de caralhada. Mira, que che ia dicir, que xa que estamos falando de cando éramos pequenos e todo eso, por sacarche o tema, que está un pouco recente, non digo cho eu. Tú sabes o que é un cueiro? Um coelho? No, un coello non. Un cueiro. Non sabes o que é? Coeiro? Não. Non. Não. É o quê? É o que se lle pon aos nenos, aos bebés. Mira, está aí escrito, non sabes o que é eso? Cueiro. Coeiro, não. Non, pois mira, é o que se lle pon aos bebés cando aínda non saben ir ao baño os nenos, pa que fagan xixí e cocó no cueiro. Un penico. Un penico. Um penico. Será? É assim uma bacia que eles sentem-se. Ah, sentem-se. no, no, que vai aquí pegado. A fralda. A fralda, sí, será. A fralda? Sí, vai pegado ao corpo do bebé. Cueiro. Bueno, pegado, é, vai... é a fralda, é a fralda. Fralda. Eu uso, eu uso fraldas. Que vas usar tú? Ah. Eu uso. Sí. Não uso. Não. Mas é fralda, é fralda. É, pois aquí dicimos cueiros. É que, está recente porque hoxe, bueno, hubo un erro, non somos perfectos, hubo un erro na tele que en castelán dise pañal. En galego é cueiro. Entón, pois na tele foi un titular que puxeron pañal en vez de cueiro. Entón, pois claro, que sempre que hai un erro, que somos humanos, a alguén se lle escapou eso e xa enseguida se corrixiu, pero sempre que hai un erro, mencionan aí o dígocho eu, e bueno, creo que alguén dixo que cueiro que se dicía en portugués, pero vexo que non. Que eu saiba, não. No. São fraldas. Vale. É que ten sentido porque xustamente o mércores pasado falamos do cu, que pa vós é o rabo, e pa nós é o cu. O cu. Pa vós o cu é o... É máis... Que era o cu pa vós? Xa me acordo. Não, é a maneira pouco elegante de se dizer rabo. Vale. Ou o buraquinho em si. Eso, vale. No, pa nós é o cu todo. Pois, vale, não, vale. Pois eso, não, de cu cueiro, supoño que virá de aí. Cueiro. E vós, fraldas. É difícil dicilo, fralda. Pois, de onde é que virá a fralda? Porque não tem nada a ver. Fralda. No, tería que ser un rabiño, un rabeiro. Um rabeiro. Non hai rabeiro. Um rabicho. Rabicho. Rabicho era bonito. Ah, non, non existe. Não, mas era bonito. Rabicho. Pois mira, pódeslle facer publicidade á palabra, a ver si a pos de moda. Um rabicho. É mais bonito do que Do que a fralda. fralda. Porque fralda é... Não, acho que não tem nada a ver. Rabicho. Raboca. Raboca. Rabilaco. Rabeleiro. Rabeleiro. Rabiza. Agora estás a ver. Rabiza. Rabosa. Rabón, Rabão parece um rabo bom. Ah. Rabão. Rabão. Ou um rabo grande. Isso é um rabão. Rabão. Rabão é um rabo grande. É como se di cu grande? Hai unha palabra? Cuzão. No, pero en galego non hai palabra. Cu Cu on, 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 on. Cuón. Cuón. Cuón non debe existir. Cuón. Cuón? No, non, eso non. Un cachucú. Será. Non hai palabra. Eu acho que será cuón. Pelo que eu sei de galego. É correcto, estáme dicindo que é correcto. Cuón, É? tiña razón sí. Cuón. Cuón. Que também parece um bocado coreano. Cuón. Pois dalle con... Aí atrás dábache por relacionar o galego co inglés. Ahora vas po coreano. A semana que vén que será? Alemán. Eu sou fã da Coreia. Eu Ai, sim. ouço muita música coreana. Os rappers, os que cantam rap. Sim, rappers. sim, Vocês sim, também sim, chamam sim. rappers. Coreanos são muito bons. E eu ouço muito. Não percebo nada, mas gosto muito de os ouvir. Claro. São muito bons. Claro. Os rappers así que eses que dices tú chámanse rapeiros aí. Rapeiros. Rappers. Rappers. Acórdame que dixeras esa palabra nun dos primeiros directos que empezaras somos rappers, pá. E Pois é. empezaras así. Sí, é verdad, é verdad. Buah, cuántos directos levamos xa? Que xa falo dese primeiro directo como se fora fai un ano. Levamos... 5? 6, dícenme aquí. Solo. 6? Parece que levamos máis. Olha, estás a ver, o Rodrigo é K-popper, que quer dizer que gosto de pop coreano. Coreano, ah. Mas não, eu sou K Rapper, que é rap. Eu não gosto muito de pop, gosto mais de rap. Vale. E gosto, as minhas músicas preferidas são rap e clássico, tipo Pavarotti É e sério? por aí, sim. É que eu paso así para relaxarte. É, ouço as duas coisas, mas assim misturadas. Ouço misturado, gosto Sí, muito. buah, pero eso é super raro. É como, buah, é como ir no coche con meu irmão. Mira, meu irmão, cando vou con el no coche, mira, ten música de todo tipo, pero de todo, todo, todo tipo. Entón, alucinas porque vas con el, igual vas aí bailando a tope, de repente méteche unha clásica polo medio, de repente mete metal bachata, de repente, eu que sei, e é como, pero que está pasando? E a veces é un pouco cortarrollos, porque claro, estás tú a tope e de repente pois aí algo calmado. É um corta-rolhas. O que é um corta-rolhas? Cortarrollos, non sei se é correcto. Mientras me dicen si é correcto, pois Como é que é? explícocho. Como é que Non che diz? vou dicir moito por si é incorrecto. No, non é correcto. Vaya por Dios, pois xa non che podo dicir. Como será? É aguafiestas. Isto tamén é castelán, non sei dicilo ben. Ai, estragafestas. Estragafestas. Um estragafestas. Vós tamén Cá outra dicides maneira é um é, pode ser estraga-festas, mas há outra maneira de dizer. É um desmancha prazeres. Desmancha prazer. Que é desmanchar? Desmanchar é destruir, é desmanchar. É, pero tamén Prazeres ten é o prazer, não é? Claro, claro, ten sentido. Estraga festas, desmancha prazeres. Olha, isto é bonito. Pero tamén tedes o verbo estragar. Sim. Estragar é. Como é que é estragar? Em galego deve ser estragar. Desmanchar é. Como é que eu ia dizer? Imagina uma construção. Tens uma construção. Sim. Estragar é partir tudo. Desmanchar é tirar os bocados. Ah, vale. Montar. Desmontar. Desmontar, desmanchar. Sí, Estragar vale. é estragar, Desmanchar é mais rude. Ah, vale, vale, vale. Bueno, eu desto de estragafestas teño que dicirche que teño un capítulo do Dígocho eu. Eu xa non me acordaba. Sobre o desmanchar? É que, sí, que é que aquí dícese moito aguafiestas, pero só en castelán, sabes? Ok. E bueno, pois si, é estragafestas, pero claro, son tantos capítulos que pois que xa pois, a cabeza non dá pa máis. Que é isto? Ah, imos falar de como son as festas. Xa que estábamos falando do San Xoán, San Xoán. São João. E do San Xoán, pois imos ver como son as festas aquí e alí. E antes de nada, a diferenza xa nesa pregunta, eu diríache como son as festas en Galicia ou como son as festas en Portugal. Pero vós metedeslle o é que a todo, non? A ver, explícame aí. Imagina, nós também podemos dizer como são as festas em Portugal ou como são as festas na Galiza, mas é mais correto dizer como é que são. É muito mais correto. Pero metédesllo sempre, así, a todas as preguntas. Imagina, se tu tiver... Ah, eu tive com o presidente da República. Tu não dizes como é, dizes como é que ele é. Ou seja, usamos para definir o que quer que seja o é que. Portanto, como é que são as festas em Portugal? Como é que é o presidente da República? Como é que é? Como é que é o Gerês? Sí, sí. Usamos isso em É tudo. que paréceme alucinante, porque eu a canción esta de como é que é? Vai, nosa, nosa, dice, como é que é? Non sabes cual é? Nossa, Así nossa, você me você me mata. mata. Pois dice, como é que é? Vai. E eu pensaba, antes pensaba que ese como é que é, pensaba que era así pa que fuera bonita a canción. Como é que é? Vai. Não, Pero é que é non como se dices dissesses así. Imagina, se me perguntares onde é que eu moro, tu não dizes onde é a tua casa, tu dizes Onde é que é a túa casa? Exatamente. Onde é que Pero é? é super repetitivo. Tedes que falar máis. É Porque máis se tu que disser assim, escribir. não, porque imagina, se eu disser assim, onde é a tua casa? É, epá, não, onde é a Não tua sei. casa? Podes perguntar e a pessoa percebe o que estás a perguntar. Sim. Mas não é num português, eu não sei se é correto ou não. Se é Vai. em termos de dicionário, Sim. perguntar onde é a tua casa, mas é quando perguntas é mais correto dizer onde é que é. Vale. Estaban dicindo aquí no chat que quizáis é un pouco como en francés. Eu não vamos É falar un da pouco. França hoje. Hoje não vamos falar da França, tá? Vale. É Por que amor de dicían Deus. aquí como que es que se do francés. Tú Pois não sabes sei, eu francés? não. Eu sei Ah. português, italiano, inglês quase muito bem, galego, estou a aprender. Galego, sí, a tope. E nada mais. E ouço coreano, mas não sei coreano. Francês não sei. Bueno, pero xa sabes bastantes Mas sei idiomas. dizer assim, je ne parle pas français, que quer dizer eu não falo francês. Pero xa sabes algo. É para dizer que não sei falar. Je m'appelle Rodrigo. Xa sabes outra cousa. Je m'appelle Rodrigo. Rodrigo, eles diriam Rodrigo. Sí, Je m'appelle sí. Rodrigo. Ah oui, hein? Je suis... não sei mais. Bueno, está Mas ben, está ben. é mais correto dizer como é que são as festas Sí. em Portugal. Sim. Como é que são as festas em Portugal? Tens que juntar tudo. Como é que são? Como é que são? Como é que são? Como é que são? São. Ah, como é que são? São. Como é que são as festas em Portugal? Como é que, é dicir, o como é como é. Como é de SSO. É como se não tivesses o O. Como Claro. é? Como é que são? Como é que são? Como é que são as festas em Portugal? Festas, Boa. Festas. Festas em Portugal. Em? Em Portugal. Portugal. Como é que se, Portugal. Como é que são? Como é que são as festas em Portugal? Isso. Vale, é ahora tú en Em galego. galego é como são as festas em Galícia. Moi ben. Boa. Pois imos falar deso, non? De como son as festas. Eu já te disse como é que era o São João. Pero vamos falar São João. en xeral. Ahora que Ok. vén o brao, aí tamén teríades moitas festas, como aquí, non? É a época de máis festas, de todo o ano, Mas, entendo. sim, cá, festas quê? De noite? Discotecas e não sei o quê, ou não? Sí, de todo un pouco. A ver, cóntoche eu como é aquí e tú vasme dicindo. O sea, Ok. non só de discoteca, senón, pois eso que che dicía, no brao aquí hai mogollón de festas. Porque é cuando se celebra o patrón de cada aldea, de cada vila. Entón, nas festas, o máis común en Galicia son as verbenas que teñen orquestas. Non sei se vós tedes orquestas. Orquestas ou orquestras? Orquestra para nós é uma companhia de músicos organizada. Não deve ser a mesma coisa. Perdón, perdón, paréntese. É orquestra, non orquesta, estaba dicindo mal. Orquestras. É que tamén é como en portugués. Cá é uma orquestra, se Sí. forem mais, são orquestras. Sí, pero que non lle estaba metendo ese R antes do A, que estaba dicindo mal eu. É Ok. orquestra, en galego. Orquestra. Sí. Uma orquestra cá é uma coisa mais clássica, é uma companhia formada por violinistas, baixistas, bateristas. Isso é uma orquestra. Se não for uma coisa Que me clássica, estou rindo deste comentario. Sigue, logo comento eu. é uma banda. Uma banda. Sí. São bandas. Vocês não chamam bandas, não, é sempre orquestra. A ver, o que estás contando tú é unha como a Orquestra Sinfónica de Galicia. Cá a orquestra é só Claro, isso. É eso, vale. Se não é banda. São bandas. Ah, pois eu o que che digo debe ser a túa banda. É. Tipo Sí. os Muse, os Rolling Stones, os Beatles, Ah. são uma banda. Sí, pero nós temos aí, claro, pa nós non é unha banda ou un grupo de música, pa nós é a orquestra. Então, imagina, os Muse, chamas o quê? É um grupo de música? Non sei quen son. Os Beatles, era o quê? Os Beatles, sí. Era o quê? Uma orquestra? No, Ou uma banda? No, é un grupo. É um grupo. Cá chamamos banda. Vale, pero nós temos un... É que están moi guais, tes que vir. Bueno, vós tedes verbenas. As verbenas, sim. Sí. Pois nós, nas verbenas, temos as orquestras. Que sí, que son grupos ou de música, Deixa ver como é que se chama. pero é algo en específico, quero dicir, non é como se contrataras aos Beatles para vir tocar Mas espera aí, a unha... as verbenas em Portugal são plantas. Que? Não, cá, as verbenas são isto, são plantas. Isto são verbenas. Ah, así que acabo de dicirche, nós aquí temos as verbenas e tú dixécheme todo cheo, sí, claro, pero é que non te estou falando deso. Então é o quê? Entón, claro, a ver, temos que empezar, temos que recapitular, temos que ir aínda máis atrás, a ver. Como Será que é outra? É outra? Não. Cá, verbenas acho que é só as plantas. Se calhar estou enganado. No, é que igual vós non tedes o que temos nós. A ver, nós aquí O que é unha imos verbena? por partes. Imos por partes. Nós aquí podemos sair. Bueno, agora ca pandemia, no, aínda van reabrir agora o ocio nocturno pa o mes que vén. Pero todo o ano tú podes ir a un pub, a unha discoteca, tú podes, pois eso, ir ao ocio nocturno, sair por a noite e vas a unha discoteca, vós tamén teredes discotecas, digo eu. Vale, Sí. ben, ata aí, ben. Até aí, concordo. Pero logo, pa min, persoalmente, o máis guai, porque eu se me das a elixir entre ir a unha discoteca e ir ás verbenas, prefiero, vamos, vou de cabeza a unha verbena. Entón, unha verbena é unha festa ao aire libre, normalmente no campo da festa da aldea na que se está celebrando eso. Entón, a aldea contrata, pois, a unha orquestra e entonces, pois, pa ter música, pois, durante toda a noite. E na orquestra hai cantantes, é dicir, ven, sí, é un grupo, pois sí que, pa explicarcho, sí que sería como a un grupo, pero non como si contrataras aos Beatles, non. É pois un conxunto de cantantes, de músicos, que veñen tocar, pero músicas de cancións de verbena, sabes? De festa, pa bailar, pa facer bailar a xente. Música popular, como o Quim Barreiros? Não. Sí, pero non... A ver, sí que che poden tocar así cancións populares pa que a xente baile e demais. Tocan moitas cancións, eso, populares, pero logo tamén versionan as cancións de moda do momento. Sabes? Não, Entón, não é um concerto, não. Un Non é un concerto. concerto, non. Dicen aquí, Non. hai orquestras portuguesas, veñen moito a Galicia, sí. De feito, como se chamaba? Había unha que viña moito á miña zona, non sei como se chama, non me acordo. Ah, arraiais! Se calhar é os arraiais, sim. Que son eso? É, devem ser as verbenas, os arraiais. Ah. Que é, tu juntas pessoas num Sim. espaço onde tens, imagina, banquinhas que vendem comidas, bebidas, e tens um palco onde bandas várias vão tocar músicas, ambiente. São os arraiais. Pois, sí, Farune. pois Muito obrigado, Farune. É isso, é arraiais. Então as verbenas, mas cá também se usa verbenas, acho eu. Se calhar é em alguma zona do país, não no país todo. Mas os arraiais, sim. Pois eso é unha verbena, sí, non che mencionaba iso da comida e tal, pero sí, normalmente cuando hai un palco da orquestra sempre está rodeado non só de postos de comida ou así, tamén hai às veces hai como lle, bueno,. Eu que sei, coches de choque, Sim, bueno, sabes, así, atraccións, sabes? Sim, podem ser arraiais ou, como é que se chama? Imagina, chamam-se as festas. Eu moro em Bicesse, cá não há, mas há aqui perto há em Cascais ou em Tires, as festas de Tires, as festas de Cascais, que são fechadas, têm um recinto, e tens os jogos, os carrinhos de choque, Pero é tens ao os aire libre, aínda que palcos, sexa un recinto. ao ar livre, Sí, sim. sí. Sim. Vale, pois entón eu creo que é algo parecido. E Deve vos ser ides isso. moito así aos Sim, sim. arraiais? Estas festas, arraiais às festas, sim. Sim, sim. E gústache ir ou prefieres ir ás É assim, discotecas? eu não gosto de discotecas. Eu não gosto de espaços fechados e não gosto Ah, de sí. muita gente. Fico claustrofóbico. Não, não, não gosto. Eu gosto de coisas com Sí. espaço, para Eu estar à tamén vontade. prefiro, eso, ao aire libre. Sim. Portanto, os arraiais são giros, as festas também, não, não é o meu forte. Pois iso é unha verbena. Ríame antes, que me estou acordando dun comentario que me puxeron aí cando che dixen que era pa ti unha orquestra, mira, aquí, Movido di: a Panorama véxoa ben organizada, porque estabas dicindo tú que as orquestras en Portugal eran grupos de música organizados, pois con violíns e todo eso, e claro. Fíxome graza este comentario porque non coñecerás a Panorama, supoño. Não. Non coñeces. Xa che digo, aquí somos moito de verbenas e de orquestras. E hai tres ou cuatro máis famosas en toda Galicia, que son a Panorama, a París de Noia, o Combo Dominicano, non sei se algunha máis así coñecida. Pero son así como as máis potentes, non? Son as que, bueno, tamén as máis caras pa pagar pola comisión de festas da aldea, pero son as que máis xente moven tamén. Tú si sabes que cerca de Verín vai tocar a Panorama, todo Verín vai alí a ver a Panorama, a verbena desa aldea, aínda que non teñamos nada que ver con esa aldea. Entón, pois facíame graza ese comentario porque dicían que a Panorama que había ben organizada. Bueno, e así é. Entón, basicamente, a Olympus tamén é grande. E nós, bueno, agora en pandemia nada, pero que din aquí? Pois a Panorama é como a banda de Bruce Springsteen, pero sempre Sem ele. Sí, no? As orquestras teñen clubes de fans, sí, teñen. Cá há uma pessoa muito conhecida que deves conhecer, que é o André Rieu. Sabes quem é? No. Pá, Non sei se debería, pero non. Ai. Ele tem uma orquestra dele e anda pelo mundo a fazer concertos. E ele é muito Sí, que divertido guai. porque ele toca músicas clássicas, mas mistura com coisas modernas. O André Rieu, aqui está o Faro a dizer. André É Rieu. espetacular. Tens Ah, que pois ver. heino de buscar, sí. Tens que ver, espetacular. Pois nada, dicíache que agora, porque estamos en pandemia, entón é todo diferente, pero se fora un ano normal, eu durante todo o ano, se salgo de festa, é para ir aos pubs ou ás discotecas ou o que sexa, porque apenas hai verbenas no inverno, pero agora viña ben a época das verbenas, que bueno, sí, este ano xa se poden facer máis cousas. Entonces eu que fago todos os vraos, pois si podo, é ir de verbena en verbena, basicamente. Vou Não são todo os o que podo. festivais, não, não é a mesma coisa. Non, a Não, não, festivais não. tamén vou, pero Ok. eso que o que che dicía, estou en Verín e vén tocar a Panorama a, eu que sei, a Alvarellos, que está cerca de Verín, pois alá vamos todos. E eso, pasamos o brao de festa en festa. E falando de verbenas, bueno, por anunciar xa que o luns vai estar con nós no reto do Digo Cho, bueno, non sei se o teño que anunciar agora, pero vouno dicir que me acabo de acordar. Ven Fátima Pego, que é unha compañeira nosa de TVG, pero ela é cantante nunha orquestra, así que na Panorama, así que bueno, Guau. Que pa que saiba a xente que nos está vendo que o luns está con nós Fátima Pego, a ver que nos conta das orquestras e das verbenas e de todo. E vós entón en Portugal como, ai, imos agora cas comidas, pero vós entón que facedes no brao? Onde ides de festa? Antes de pasar de tema, que só che contei eu. Vamos à praia durante o dia. Vale. Pero estou che dicindo de festas. E depois vamos a festivais. Vamos a festivais. Ah. Cá temos muitos festivais cá. Portanto, vamos aos festivais. Pero aos son de pagar. Sim. Home. Portugal, vamos a festivais, vamos a arraiais, vamos Eu estuve nun festival de Portugal. Tiveste? Na Nova Era, sí. Nova Era. Na Praia dos Matosinhos. Na Praia dos Matosinhos. Tens coisas muito giras para fazer cá, no verão, mesmo. Home, pero si só ides aos festivais, acabades cos cuartos todos. Não, podes ir também há muitos sunsets que se fazem nas praias, que é o sunset é o pôr do sol. Sim. E as praias fazem festas de sunsets. É giro. Que guai. Tens muita coisa para fazer. Claro, eso si vives na costa, pero si eres de interior... Ah, as festas. As Chamam-se festas. as festas da aldeia, das várias Así, aldeias. como as que che contaba eu. Sim, exatamente. E tamén ides ás São discotecas e as todo. mesmas. Sim, mas discotecas não, no verão não batem muito cá. Xa. Porque no inverno as pessoas vão às discotecas. Claro, No verão claro. querem estar ao ar livre. Claro, Temos como bom fago eu. tempo. Sí, É. hai que pensar coa cabeza. É. Cando chove e fai frío, pa dentro. Cando se está ben, pois É pa aire estar na libre. praia. Conste que eu Praia. iría ás verbenas todo o ano, porque é o que máis me gusta. Pero bueno, sí, é máis ou menos así. E sí, nós tamén imos á praia, pero iso polo día. Os festivais en Portugal son máis baratos, din aquí. Ah, bueno, sí, a verdade é Aínda que ben. cando fora ao Nova Era eu non recordo gastar moito, a verdade. Esto era moi... Tú fuches a ese? Não, nunca fui. Non. Não, Ti não. imagina que coincidiramos alí. Que che digo, ah, pois eu fun este ano, e tú, ah, pois eu tamén. Imagina termos encontrado. Sí, E pero agora, non nos ai, então coñecíamos. eras aquela pessoa. Sí, claro. Era giro, era giro. Di aquí Jorge Méndez 75. Nas terras máis pequenas é como na Galiza todo o verán hai festas nas terras e toda a xente anda de terra en terra. O Rodrigo descrebe o ambiente máis urbano. Sí. Sí, claro, bueno, Percebo, pode sim, ser. sim. Claro, é que realmente, claro, eu tamén estou describindo... Ui, me enredo. Eu tamén estou describindo o que fago eu e estou pasando olímpicamente do que fai o resto da xente. A ver, sí que somos moi de verbenas en Galicia e demais, pero claro, haberá xente que só vai a discotecas porque igual vive todo o ano nunha cidade e nas cidades non hai tanto non hai ese ambiente do que falo eu. Sabes? Sí, Eu sí. se estou eso, na miña zona, o máis común é que naide vai a unha discoteca, o máis común é eso, ir De festa de em aldea, festa. claro, de festa en Que festa. eu prefiro, pessoalmente prefiro, por estar num sítio fechado, com muita Sí. gente, faz-me confusão. Prefiro estar à vontade Sí, e eu estar-me a tamén, eu divertir, tamén. sim. É que aparte no brao estase tan ben fora. Quero dicir, non tes frío, non tes calor, estase ben. Sim. Eses días que fai tanto, tanto, tanto calor polo día que pola noite vas así e estás perfecto. Eso, uf, é Eu unha maravilla. cá, onde eu moro, que é ao pé da praia, no Sí. verão, quando é mesmo verão, à noite, estamos todos na praia. Sí. Ai, que guai. Claro, é que eu desas É eso, preferível. pa min eso é que eu son de interior, e en Santiago tamén é interior, así que bueno, que che vou contar? Vou á praia, pero teño que coller o coche. Non teño cerca. Pero bueno, é o que hai. En fin, imos xa co que Coas co das comidas. comidas, sí. A ver, tes fame? Comidas! São as vossas comidas. Nós cá também usamos comidas, mas não para o que vocês dizem comidas. Comidas é tipo, um bife e um peixe assado são, também podem ser refeições. Comidas é mais, menos formal, é mais informal. Que é un bife? É um bocado de carne. Carne. Un bistec? É um bife. Un bife. Bistec. É um bistec. Aí usa-se o bistec. Em italiano é bistecca. Portanto, um bife ou Sí. bistec. Sí. E um peixe, sí. Uma sardinha, eso é unha podemos comida. Chamar que são tipo, os dois juntos são comidas. Portanto, são coisas que se comem. Sí, sí. Pronto. Agora, o pequeno almoço, o jantar são refeições. Ah, refeições. Okay. Como é? Como é que é? Re, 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 fei, fei, sões. Sões. Re, fei, Refei, sões. Sões. Refeições. Refeições. Exatamente. Refeições. E em Vale. vocês é? Comidas. Comidas. Logo temos o verbo comer. Comer. Ser igual. Não, não é comer, é comer. Comer. Ai, Comer. bueno, eu digo un pouco así, Vem, é cuando como digo que vou comer, digo vou comer ou cume, cume, meniño, cume. Digo cume, pero está mal, é comer. É con o, eh? É que Comer. digo eu mal. Comer, vale, vale. E beber? É beber. Beber, beber. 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 Igual, beber. Sí, parecido, beber. Vale. E logo temos aquí o almorzo, que é a primeira comida do día. A O nós é o leite, o café. Não, a nós é o pequeno almoço. Pequeno almozo. É sin R. Nós é almorzo. E vós dicides almozo. Almoço. Porque é que vocês usam... Vocês dizem o jantar no nosso almoço? Nós jantar é à noite. No. Ah, pero que me dicías antes? Que che dixen que cea ou cear, e tú dixeches iso que é a comida do mediodía. Não, Ou así me do meio-dia é almoço. Cear é à noite, é a meio da noite. Vamos Vocês a ver. Non imos ir á cea aínda, que si non non nos enteramos. Xantar, eso é ao mediodía, e vós dicides almozo. É o almoço. Vale, pois o noso é o xantar. Mas o xantar a nós é à noite, é o jantar. Pois o noso é ao mediodía. À tarde, merenda ou lanche. Merenda, merenda nós. Lanche que vén do lunch, de inglés. Sabes? Não, porque o lanche em inglês é o almoço. Sí, é pola mañá. Pero parécese lanche, lanche. Igual ten que ver. Isto é muito estranho. Isto é muito estranho. Que coisa máis rara. Que coisa estranha. Coisa. Pois, não sei, merenda ou lanche. É que dicides máis, merenda ou lanche? Eu digo mais lanche, mas acho que tem a ver com a zona do país. Ah, vale, vale. Merenda é uma... imagina, quando vais na estrada e há parques com bancos e cadeiras de pedra, chama-se parque de merendas, não se chama parque de lanche. Chama-se parque de merendas. Mas quando vamos comer a meio da tarde é lanche ou a merenda. Eu acho que tem muito a ver com a zona do Sí. país. Pero tú, por exemplo, dirías vou lanchar. Lanchar ao parque de merendas. Sim, podia ser. Vale. Sim, vou lanchar ao parque de merendas. Vale. Vou merendar, se calhar em algumas zonas do país. Não está errado. Eu, pessoalmente, não uso merendar, nem a merenda. Uso lanchar. Estás a ver? Ah. E depois à noite, a vocês À noite é nós dicimos cear. Cear, e nós é jantar. O nosso cear, que a nós se chama a ceia, Jantar. é depois do jantar. Imagina, Deve ser uma comida mais desperdicio. Na Eu noite nunca de Natal, na noite de Natal, Sí, sí. tens o jantar de Natal. Sí. E depois, à meia-noite, tens a ceia de Natal, que é o que Pero tu canto comes. comedes vós? Muito. Imenso. Nós comemos imenso. Pero vamos a ver, vamos a ver. A ceia. A ver, nós temos a cea de Noiteboa, que é a cea do Natal, o que estás dicindo tú. Pola noite, o 24. Estás falando do día 24 de decembro. Sí. Vale, nós pola noite temos a cea de Noiteboa. É unha cea, pero comemos unha vez e xa está. Non comemos e logo volvemos comer. Não comem depois? Non, despois que vamos comer? Nós não, até tem uma comida específica que é, eu não sei se é o Pero a peru. que hora facedes o jantar e a que hora facedes a ceia? É isso. O jantar, mais ou menos, em Portugal, é entre as 8 e as 9 da noite. Que É o cedo. jantar. Que cedo. E vós ides cunha hora atrasada, así que ceades super cedo. Nós comemos cedo. Sí. Depois a ceia é, imagina, à meia-noite. Às 11, Claro, cenades meia-noite. tan rápido, tan cedo que vos dá fame outra vez. Porquê? Porque na noite de Natal ficamos acordados para os presentes. Pero entón, a ver, que me quede claro. Na noite de Natal, esa, ceades, é unha noite pa estar ca familia, e ca túa xente e todo iso, vale. Entón, facedes o xantar normal e logo a cea con toda a familia. Ou facedes todo con toda a familia? Facedes festa dúas veces? Isso, não. Isso depende da família. Na minha família começa 2 dias antes. Oi! Começa dia 22, festa. Começamos logo ao almoço e é até dia 25 à noite, sempre em festa. Mas o que é que acontece? O nosso jantar às 8, às 20, às 20 horas, é um jantar que se come, regra geral, o bacalhau. Sim. Pronto. Depois do jantar, quando acaba o jantar, vem o Pai Natal. Que Com as é o prendas. Ah, o Papá Noel. O Papá Noel. Veio o Pai Natal, Papá Noel, com as prendas. Distribui, ok? Sim. Ninguém abre. Depois há a ceia. Comemos a ceia à meia-noite. Outra vez, ala, veña, a comer. À meia-noite, que é para passar para dia 25 e depois de acabarmos de comer a ceia, abrimos as prendas. Claro. E o Pai Natal já foi embora. Xa. Pero comedes a Cristo, vós. Comemos muito. Por isso é que nós, os igual portugueses, que é un somos pouco raro todos enormes. comer a Cristo o día de Nadal, pero... Não, não se pode comer o Cristo na noite de Natal. Não, não. Quero dicir que comedes un montón. Sim, No comemos norte de muito. Portugal há moita xente que faz un xantar máis leve e máis tarde faz unha ceia antes de deitar. Pero é que Pois. me parece... Estou alucinando, Rodrigo. Estou Nós temos a alucinando. ceia. Imagina, Porque eu quando eu venho aqui para os diretos, quando estou contigo, Sí. é às 9 de Portugal, às Claro, vinte e nós uma. aquí é ás 10. Eu janto antes de vir para aqui. Como? Sí. Às 8, depois Sí. venho para aqui, estou aqui contigo, Sí. e depois, antes de ir dormir, como outra vez, a ceia. E comes igual de abundante? Igual não, coisas mais leves. Ou o resto do jantar, o que sobrou. Estou Mas alucinando. como? Senão não conseguia dormir. Como pode ser que eu non soubera isto? Não sabias? É que mira que fun veces a Portugal, pero eu vou cear a Portugal. Entón a Sí, xente cando está ceando, que está xantando ou ceando alí? Porque Não, agora tá acabo de entrar en... Mas aí tá, não é uma coisa, não é que tu te sentas à mesa para ter outra refeição Sí. grande. Sí. É comer uma coisa, tipo uma sandes, Ah, vale. uma banana, Sí. no día a día. Cear cá. Pero vós, por exemplo, eu que sei, tes unha cea cos teus amigos ou cos teus compañeros de traballo, pero se vas cear fora, pero vas, Vais entón, jantar. vas á hora de xantar. Ah, claro. Vais jantar. Cear, não. E os Cear é restaurantes non che dan de cear ás 12 da noite. Não, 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 não. Ah. Dão de jantar. Cear é uma coisa rara. Lixeira. E é uma coisa que se faz em casa, antes de dormir. Vale, eu se o fixera eso seguro que tomaba un vaso de leite. Ei, eu leite não consigo. Non? Un bocadillo galego, unhas sandes. É isso. Cuando? Ah, eu entendiche sándwich. É a mesma coisa. A sandes é Ah. sándwich. Sim, sim, sim. Vale, sim, vale, sim. vale, vale. É isso. Mi madriña, pois estou alucinando. E o resto de comidas a que horas facedes? E logo digo eu a que horas facemos nós, porque vós Imagina. ides antes. Depende muito das pessoas, mas pequeno almoço eu costumo tomar às 7 da manhã. A que hora te levantas? 6, 6:15. Ai, la madre que me pariu. Tomo o pequeno almoço às 7. Ai, Dios mío. O almoço depende das gravações. Se eu, quando, como eu estou a gravar, depende de quando é que Pero paramos. espera, tú madrugas tanto porque tes gravacións ou tú madrugas porque é o normal levantarse ás 6 da mañá en Portugal? Imagina, eu ao domingo, Sí. portanto, que não gravo, não acordo às 6, mas acordo 7:30. Não consigo dormir mais. Até porque eu tenho os cães, e os cães eu tenho que os levar a Ladran. fazer xixi e cocó Ai, à pero rua, estás a ver? podían facer xixi e cocó a horas máis normais. Non, Não, e coitado. véñenche facer xixi ás 7 da mañá, por toque de... Eu fico-me a sentir muito mal. Tipo, imagina, acordo às 7:30 e já estou, ai, coitados, tenho que ir fazer cocó, coitadinhos, coitadinhos, e vou com eles à Ai. rua. E portanto, levanto-me a almoçar mais ou menos é entre o meio-dia, às 12 e as 2 da tarde, às 14, Boa. entre essas horas. Sí. O lanche entre as 4, portanto, 16, e as 6, às 18. E depois o jantar em minha casa é 8, 8:30, 20, 20:30. Mas pode ir entre as 20 e as 21:30. Não. E logo E vocês? Cear ás 12. Quem sei, eu não como à noite, eu janto e depois quando me vou deitar, vou-me deitar, porque depois acordo cedo. Pero esa comida máis lixeira que dicías é a cear pa vós é ás 12, antes de ir vos deitar. Se te deitares depois das 12, sim. Eu, regra geral, 10:30, 11, estou na cama. Ah, vale, vale, vale. Claro, pa levantarte ás 6 da mañá, claro que tes que estar tan cedo na cama. Uf, mi E má, vocês? pois. Os vossos horários são quais? Pois mira, o noso almorzo, claro, depende da hora que se levante a xente, pero eu que sei, entre as 7 e as 9 da mañá. Pero ás 7 eu non estou almorzando, xa cho digo. A non ser que teña que madrugar moito. Logo, o xantar, pois é sobre as 2 do mediodía, ás 2. Ok. Ou entre a 1 e as 3, porque hai xente que á 1:30 xa pode estar comendo. E hai xente que ás 3 tamén está comendo. Entón, bueno, o normal é sobre as 2, pero bueno, entre 1 e 3. E logo merendar, pois a media tarde, eu que sei, entre as 5 e as 7, unha cousa así. E logo cear, 9:30, 10, por aí. Sí. Claro, Pois e logo é, são horários mais tarde do que Sí, cá. é máis tarde, é máis tarde. Logo, claro, unha persoa que madrugue tanto como a ti, por exemplo, pois eu que sei, cenará antes e deitarase antes. Pero eu, que non madrugo demasiado, pois ceo cara ás 10 ou incluso 10:30, sí. Sí, por aí. É que vós seguides un horario máis europeo, polo que vexo. Mais Non, europeu? nós imos máis tarde con todo, en xeral. E vocês têm uma hora depois de nós. Sí, Portanto, sí. Pero vocês refírome que, eu que sei, tú vas a cualquier outro país europeo e as horas de comer tamén son así. A xente en cualquier outro sitio ás 12 xa está comendo. E eu ás 12 ás veces, bueno, é que isto non se debía dicir, pero eu se durmo, se salgo de festa, por exemplo, e quero dormir toda a mañá, ás 12 aínda estou almorzando. Mas olha, eu acho que a Galiza devia ter, como está mais geograficamente, está mais em Portugal, vocês deviam ter o mesmo horário que nós. Sí, sí, é que hai moita polémica con eso porque hai moita xente que hai equipos que pensa que eso, que como estamos aí en liña, que Eu acho que debíamos ter sim. o mesmo, claro, sí. Acho. Pero de Olha, momento vou fazer uma petição, vou arranjar assinaturas de muitos Vale. portugueses e galegos para mudarem a hora. Na Vale. Galiza, o horário tem de ser o português. Vale, abrimos Igual. unha destas pa firmar e pasar polos grupos de WhatsApp. Vou falar com o Presidente da República. Sabes como é que se Vale. chama o noso Presidente da República? É o... Sí que sei. Como é? Como é que é? Mar, Non sei como, non me acordo. Marcel, L, L, Marcelo, Non sei. Marcelo? É Marcelo, entón non sei como se chama. Marcelo Rebelo de Sousa. Tá Ah, aí. Rebelo de Sousa. Sousa. O nome é Marcelo. É Marcelo. Marcelo Rebelo de Sousa. É Marcelo. Marcelo, que é parecido com Marcelo. Morcela. Morcela é um chouriço. Conheces a A morcela? morcilla. É um chouriço de sangue. É Sí. morcilha. É isso. Sí, Morcela. sí, sí. Tú sabes como se chama o presidente da Xunta de Galicia? No. É o presidente de España? Tampouco. Vouche dicir o de Galicia, que é o que Sí. estás a pretender aquí. Alberto Núñez Feijóo. Alberto? Núñez Feijóo. Alberto Núñez Ferró. Não é? Feijó! Feijó, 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 porque você já tem. Feijó, Ferró, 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 Alberto Ferró, Ferró. Núñez, Núñez, Núñez Ferró. Alberto Núñez Ferró. Um abraço. Ele está a ver, ele está a ver. Non creo, non creo. Non sei, pode ser, pero É o non Alberto creo, non Núñez creo que lle Ferró. guste Twitch, porque sei. Twitch é máis de xente nova. Que? Alberto Núñez Ferró. Núñez Feijóo. Mira, telo aí, Núñez Alberto Núñez Feijóo. Alberto Núñez Ferró. Núñez. Núñez. Alberto Núñez Ferró. Alberto. Oh, Alberto. Podia ser italiano ou português também. Alberto. Alberto, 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 eu. Alberto, Alberto. Alberto. Chámase así. É o presidente de España, Pedro Sánchez. Sim, o Pedro Sánchez sei quem é. Ah, conocíalo. Sim, Yo sim, de sim. Galicia, no. Pessoalmente não o conheço. Sei Ah, quem no, é. eu tampouco, tranquilo. Não conheces? No. Ao Mas Alberto Núñez, ao Feijóo ele sí, gosta. pero ao Pedro Sánchez no. Ah, Feijóo, sim. Sí, Então, olha, eu coincidín vou-te nun apresentar evento o este Quim ano con el. Barreiros. Eu apresento Que? o Quim Barreiros. Sí. Eu vou levar o Quim Barreiros até ti. Sí. E tu apresentas-me o Feijó. Feijó. Bueno, Feijó. pero eu Feijóo... A ver, tú eres amigo do Quim, pero eu non son amiga de Feijóo. Coñecino porque coincidimos nun acto este ano, que eu fun presentar un acto e el estaba alí. E falamos, e, bueno, porque coñezo, digo eu. Pero Ele non é teño bonito. forma de contactar con el. Non lle podo dicir, ei, ven. Ele é bonito, é um homem bonito. Non. Diz que sim, diz que sim, sim. Sí, é. Vamos fazer outra vez. Ele é bonito. Sí. É o Feijó. Ai, espero que non se estea vendo, porque si non, si escoita que dixen que non é bonito. Mas tu disseste que era bonito. É bonito, é bonito, é moito Boa. bonito. Boa, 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 boa. Antonio Costa equivale a Pedro Sánchez, dicen aquí. É. Quen é Antonio Costa? É o noso presidente. Ah, porque vós tedes. Pero vamos a ver. Nós temos. Vou-te dizer os nomes a sério, que é para não Sí. dizer nenhum disparate, ok? Ah, vale. A ver, estalos buscando na Wikipedia. Antonio Costa é o Não, primeiro-ministro. A ver, é, é isso. O António Costa é o primeiro-ministro, o Marcelo Rebelo de Sousa é o presidente da República. Portanto, o primeiro-ministro é eleito na Assembleia dos Deputados, na Assembleia da República, é eleito pelo partido, que neste caso é o PS, que é o Partido Socialista. Ele é o primeiro cargo do Partido Socialista. Como o PS ganhou as eleições, é ele o primeiro-ministro. O presidente da República é um cargo à parte dos cargos das várias, como é? Dos vários partidos. Partidos políticos. dos vários partidos políticos. É o Presidente da República, que tem um poder, não é maior nem menor, é diferente. Portanto, todas as leis que são aprovadas na Assembleia da República têm de passar pelo Presidente da República. E ele tem que dizer que sim ou que não. É isso. O Presidente da República é o chefe de Estado. Ok, no caso da Espanha é o rei. Ok. É que nós temos rei, sabías? Sei. Eu adorava que Portugal tivesse reis. Eu adoro essa coisa dos reis e da monarquia, gosto muito. Queres ser rei, tipo a facer así? O rei de Portugal. Ah, pois mira, pois podería ser tú o rei de Portugal. Tem um peso diferente. Ele é quase. Imagina, o nosso Presidente da República tem os poderes de chefe do exército também. Estás a ver? Ele é a primeira imagem do exército, é quem faz passar as leis da Assembleia da República. O primeiro-ministro é a força mais forte dentro da Assembleia dos Deputados, a Assembleia da República. Vale. Mais ou menos é isto. Eu não sou um grande político, portanto. Vale, no, pero quedou entendidísimo, clarísimo. Rodrigo é rei da Galiza, esta era a raíña de Portugal. Ai, olha, estás a ver? No, eu son a raíña de Galiza. Eu posso ser o rei de Portugal, eu posso ser o rei de Portugal. É punto. Bueno, imos seguir. Que sí. Mira que hora é. Acabou o partido. Acabaría. Quanto é que ficou? A ver, Deve que ter nos ficado vayan um dicindo empate. aí. Que nos lo poñan nun comentario. Imos ir ahora a aprender a dicir as horas. Ficou 2-2. 2 igual. Ai. Um empate. Bueno. Ai, Estás Portugal triste? ficou em terceiro. Não sei se passamos. Ai. Se calhar bueno, não passamos. Home. Bueno, home, non pasa nada, que se lle vai facer. Vamos jogar contra a Bélgica. Pronto, passamos. Ah, bueno, ben, ben. Ah. Ave Maria. Boa, ainda bem. Ah, Boa. vale, pois imos aprender a dicir as horas e pa aprender a dicir as horas temos que aprender a preguntar pola hora tamén. Entón, en galego, dicimos, que hora é? Que hora é? E nós dizemos, que horas são? Ai, pensei que ibas dicir que hora é que é, ou algo así. A que hora é que é? Se fosse uma não, não. Que horas Não, são? Porque são mais horas, né? Que horas são? Que horas são? Que horas São. Como xunto o S final de horas co S do principio de são? É isso. É Que como se horas tivesse, é como se tivesse um X. Horas são. Que horas são? Horas são. X, x. Portanto, o primeiro som é sh. Sí, eso sei, no, pero non sei como E depois o xuntalo. segundo é como se fosse uma cobra. Sí. Que horas são? Que horas são? Boa. Que horas são? Boa, Que horas boa. são? Que horas são? Que horas são? Muito bem. Vale. E en galego que hora é? Xa mo dixeches, vale. Que hora é? Logo, tamén podemos dicir, a que hora é a festa? A que hora é a festa? Festa. Festa. Festa, festa. Festa, festa. A que hora é a festa? A que Vale. hora é a festa? Moi ben. E em português é a que horas é a festa? Porque dura moitas horas, claro. Claro. A que horas é a festa? Festa. Festa. A que horas é a festa? A que horas é a festa? Hai moitos x polo medio. Entre A ese que hora A, hã? Nada. Nada, sigue. Estaba falando do V. Que, Qual V? Que non hai ningún V, por eso dixen que nada, No, no. pero que me costa moito cando falo portugués meter o V e meter o x de festa, de horas. Festa. Oh, yeah. Porque nós non o dicimos así, pero nada, déixame a min que as miñas cousas. Seguimos. Ten hora, por favor? Oh, Ah, ten hora, señor. por favor. Ves, tú tes aires de rei. Ao final. Tenora, por favor. Posso ser o rei da Galiza. Tenora, por favor. Pode ser tamén Super Mario falando así. Super, a Mario. Tenora, por favor. Tenora, por favor. Tenora, por favor. Estás a ver? Eu sou meio italiano. Eu sou metade italiano, metade português. Eres, mas eres. Vivi em Portugal 80% da minha vida. Mas tenho muito. 80 anos, xa me iba a dar un parraque. É, eu sou um vampiro. Mas tenho muito sotaque. Tenora, por favor. Tac. Tá bom? Espera, que dixeche tac? Sotaque. O dialeto? Ah, entendinche tac. Que iso é outra cousa. Que é o Nada, déixame. Dá Sotaque. igual. Que estou Acento. enredando nas silvas. Acento. Sí, xa entendín. É que che entendera tac. Que tac é unha proba. Não fui fazer uma tac, não. Xa. Não foi, não foi, não foi. Agora xa entendín. Não foi. Agora Tenora, por sí. favor. Ten hora, por favor. Vale, é en portugués? Tem horas, por favor. Ou, se chamares uma pessoa, o senhor tem horas, por favor? Díceslle ao señor, díceslle o señor. Non lle dices señor a secas. Não, dizes. Porque nós diríamos, señor, ten hora. Não, cá é, o senhor tem horas, por favor? O senhor. O tó. O João, a Esther, o Rodrigo. João. O Rodrigo tem horas, por favor? Claro. Ten sentido. O señor. O señor ten horas, por favor. Horas. Horas. Oh, hora. O, aberto. Oh. Horas. Muito aberto. O senhor tem horas, por favor. Como é que é? O señor ten... Ah! A ver, o señor ten... Ten. O señor ten horas, por favor. Favor, favor. Por favor. Por favor. O Por senhor tem favor. horas. Imagina, vais na rua, na estrada. O senhor tem horas, por favor? O señor ten hora horas. Non me sae. Horas. Horas. O señor ten horas, por favor. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Foi bom, foi bom, foi bom. Ten horas, o señor. O senhor tem horas, por favor. Horas. Ai, vale, vale. Que máis? Que máis hai? A ver, non me acordo. A ver, ahora imos cas horas, non? Também podes dizer tens horas, se for um amigo. Tens horas. Tens horas. Vale. Ok. Pois agora imos dar a hora. Vamos lá dar. Dicir a hora. En galego, por exemplo, diríamos é a 1 da tarde. É a 1 da tarde. Moi ben. Super galego. Super. Sonou moi galego, eh? Moi ben, moi ben. Parabéns. Em português, dizes é 1 da tarde. Sin o A. Sim. É 1 da tarde. 1 da tarde. Da tarde. É 1 da tarde. É 1 da tarde. É 1 da tarde. É 1 da tarde. Boa. Logo, en galego, quedamos á 1 da tarde. Bueno, eu diría mediodía, pero vale. Porque é ao meio-dia? Como que porque é ao mediodía? O meio-dia é às 12, a 1 da tarde é às 13. Sí, ás 13 é a 1, pero eu se digo a 1, eu, pa min, ás 2 é mediodía tamén. A tarde empeza ás 4, pa min. Sí. Ah, portanto, quando combinares comigo, vais dizer, quedamos a mediodía e eu apareço às 12. Ás 12 e eu á 1 ou ás 2. E eu vou ficar plantado, tipo árvore, Sí. à tua espera. Sí, pero non pasa nada, porque aí des unha... Ah, no, sí que pasa, porque sodes unha hora menos, o sea que aínda peor. Ainda pior, ficava 3 horas à tua espera. Bueno, é o que hai. Então É vá. que hai. Quedamos à 1 da tarde. A unga no, a unha. Quedamos á 1 da tarde. A unha da tarde, A moi unha, ben. A unha, a unha, a unha. Unha. Quedamos á 1 da tarde. Moi ben. Moi ben. Moi ben. Vale. Em português, combinamos á 1 da tarde. É moi gracioso de combinar, porque combinar pa nós combinamos a roupa. Entón, se digo combinamos é que imos combinados. Imos combinados. Aqui, sim, também pode ser. Vamos combinar. Vamos, não, combinados É moi não, raro, vamos. É moi Mas raro. também pode ser. Combinamos Então, como é que os pantalóns á 1 da tarde. É os dous co mismo pantalón. Ai. Eu tenho um amigo que, quando éramos mais novos, íamos à noite jantar, cear. Xantar íamos á noite. É que me dá un cortocircuito, Pois é isso. non o entendo. Íamos cear, íamos sempre iguais, que era os pantalones, que cá são calças Pantalóns. amarelas. Aquí son pantalóns, pantalóns. Pantalões. Íamos com os pantalões amarillos. Amarelos. Amarelos. E com t-shirt. Camiseta. Camiseta. Íamos com os pantalões amarelos. E, Amarelos. amarelos e camiseta negra. É porque facíades eso. Porque sim. Íamos sempre iguais, sempre assim, os dois. É que vos chamaban Calimero. Sabes que é o Calimero? Sí, sí que sei, sí que sei. No, pero iba a dicir xemelgos. Que é isso? Os irmáns que son iguais. Os gêmeos. Xé. Gêmeos. Gêmeos. Pois os xemelgos. Você, xemelgos? Sí. Xemelgos, ok. Sí, sí. E non vos chamaban así? Gêmeos. Mais ou menos, porque eu tenho 1,69 m. Eu sou baixinho. Ele Ai, tem eu sou máis alta que a ti. Não, eu tenho 1,77 m. Pois igual aínda son un pouco máis alta. Ahora Eu cando che tenho digo, 1,80 m. Mido 2 metros. Eu tenho 1,69 m, eu sou muito pequenino. Si, eres moito, moito. Sou, sou Todo muito o que sexa pequenino. máis baixo ca min é moito pequenino, vale? E ele tem 2,10 metros. Ele é enorme. E jogava, agora já não, agora ele é médico. Ele jogava na seleção de rugby. Portanto, ele tem 2,10 metros e é assim, enorme. E eu sou pequenino e magrinho. Portanto, não dava para ser gemelos porque... Claro, claro, sí, eso é Era un así. problema, claro, claro, claro. Es Não moito dava. pequeniño, eu son grande. Sou. Boa. No, bueno, eu que sei, non sei. Non podo poñer tacós. Bueno, seguimos, que estábamos cas horas. Sí, as horas, as horas. Combinamos á 1 da tarde. Boa. Tá ben? Tá ótimo. Vale. E logo tamén podemos dicir en galego, son as 2 da tarde. Son as 2 da tarde. Ben. São 2 da tarde. São 2 da tarde. São, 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 como o cão. São, Uau, uau, uau. são. Cão, são. São. Cão, são. São, vale. Ok. Seguimos. Son as 3 en punto. Ah, isto é pa ver as horas Isso é quando é... Exato. São as 3 em ponto. Sí, ben. São 3 em ponto. São 3 em punto. Em ponto. Em ponto. Ponto ou Ponto. ponto? Ponto. Ponto. Fechado. Ponto. Vale. São 3 em ponto. Ponto. Pero eu non era fechado. Ponto. Ponto. Se não é ponto. Não é ponto. É ponto. Ponto. São Ponto. 3 em ponto. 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 São 3 em ponto. Não é ponto. Mas também não é ponto. É no meio. Pom. São 3 em ponto. Boa. Ponto. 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 Vale. São 3 em ponto. Ponto, ponto, ponto. São 3 em ponto. Ponto, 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 ponto. ponto. Vale. Tá bom. Como Pontón pero sen o on. Sí. Tal cual. Pontón. Ana Pontón é unha señora da política aquí en Galicia. Bueno, señora da política xa é unha definición un pouco extraña. Pertence a un grupo político. Ok. A un diferente do do presidente de Galicia. Está na oposición. Parabéns. Parabéns para você Parabéns. nesta data querida. Olha, numa próxima semana temos de trazer essa música para ver as diferenças entre Vale, o galego e o português. Vale, pero veña, hoxe imos acabar as As horas. As horas que é tarde xa. A ver, son as 4:05. Son as 4:05. Son no, son. Son. Son as 4:05. Dixéchelo con acento virinense, as 4. De onde? Aí pon 4, pero no, que eu digo 4, pero aí pon 4, así que mellor digo como di aí, pero se dices 4 tampouco pasa nada. Son as 4. Son as 4, As 4. Son as 4:05. Ben, moi ben. Vale, e en portugués? Em português é são 4:05. São 4:05. Boa. Vale. Perfeito. Son as 5:10. São as 5, são as 5:10. 10. São as 5:10. Moi ben. É? Boa. Eh? Vale. En portugués xa iba a Em ler, português é são 5:10. São 5:10. É dicir, que aquí a diferencia é que nós dicimos son as e vós dicides son. Sim. Basicamente, Sim. vale. São bien. 5:10. Vale, seguimos. Son as 6:15. Outra vez. Repete, por favor. Ah, ai, que susto, que pensei que estaba repetido esto. Digo, no, esto non vimos. A ver, son as 6:15. Son as 6:15. As 6. É o mesmo S. Às 6:15. É o mesmo S. As 6. As 6. Às As 6. seis. Às 6. As 6. Às, Non, as, non fagas nada raro cos dentes, é as 6. Às 6. As 6. As 6. Todo xunto ás 6. Son e cuarto. Foi bo? A Às ver. 6:15. Cá diz-se, são 6:15. Volve pegar un pouco o micro, que creo ahora. A ver, fala. São 6. Ah, vale, ben, ben, é que te escoitaba un pouco. São 6:15. São 6:15. Boa. Porque imagina, quando é 45 minutos, podes Sim. dizer 3 quartos. Não se usa muito. Vale. Diz-se mais, é 6:45, que é falta Vale. 6:45. Mas podes dizer são 6 e 3 quartos, mas não se usa. Pero e 2 cuartos non, iso é medio. Não, isso é meia, são 6:30. Vale. Bueno, aínda non chegamos aí. Entón, logo sería, son as 7:20. Son as 7:20. Ben, e en portugués? São 7:20. São 7:20. Vinte, Vinte. vinte, Vinte. São 7:20. Boa. Tú ves, a min sonoume xenial, iba a dicir un taco, pero díxeno moi ben, eh? Tu, eu ou tu? Eu. Tu dizes muito bem em português. Soume xenial. Estás ótima a dizer as horas em português. Vou Podes não saber dizer mais nada, mas as horas estás ótima. São 7:20. 7:20. Boa. Vale. Son as 8:30. São as ou as? As. As. São as 8:30. Moi ben. São 8:30. São 8:30. Colas, portanto, são 8:30. São 8:30. Media não. Meia. São 8:30. São 8:30. São 8:30. São Boa. 8:30. E meia. Muito bem. Estás ótima a dizer as horas. Vale. Boa. Que máis? Vale. Son as 8:45. São as 8:45. Moi ben. En portugués? São 8:45. São 8:45. Ou 8:45. Ah. Que é como se faltasse um quarto. Eso é como en inglés, non? Ou non se dice así en inglés? Não sei. Mas é 8:45. Non, en que idioma se di? Bueno, é igual. Vale, são 8:45 ou 8:45. Boa. Sí, sí que era en inglés así. Sí. Vale. Son as 10:50. Quarter to nine, ves? Exatamente, exatamente. São as 10:50. Sí. Moi ben. Boa. Perfecto. São 10:50. São 10:50. Era aquilo que eu estava a dizer do quarto, né? 10:45, um quarto. É dicir que se pode facer desde que pasa de 10:30, pódese facer con todas as horas. Sim. 8:40. Usa-se de um quarto para de um quarto depois. para Para depois, sim. Não dizes, são 6:35. Isso não dizes. Entón, como se dice? São 10:35. 10:35. Vale. Ok. Aquí dicimos menos 25. Son menos Ok, 25. portanto, sempre que é a partir de meio, é menos. Ok. Sí, sí, sí. Ok, Menos 25, ok. menos 20, menos cuarto, menos 10, sí. E logo, é medianoite, que xa casi é. É quase, é quase. Sí. É medianoite, noite, é medianoite. Sí. Cá é meia-noite. É meia-noite. Boa. Ah, aínda hai máis. Mi madriña, a ver, non se acaban. Son as 3:50. Isto é unha forma tamén de dicilo, eu non o digo así, eu sempre digo das anteriores formas, pero bueno, son as Ok. 3:50. Son as 3:50. Ben, 50, pero bueno, vouche pasar. 50, 50. São 3:50. São 3:50. É, boa. É isso, é isso. Son as 12:15. É que isto sóname tan mal, eu nunca digo así. São as são No, no, son. São as 12:15. Ben. São 12:15. Son 12:15. Que, neste caso dirias é meio-dia e um quarto. Mas sim, são 12:15. Ou Ou meia-noite e um quarto. Sim, sim, sim. Mediodía tamén se escribe... Como escribides Meio, traço, día. Vale, igual que meia, trazo, traço, noite. Sim, sim. Igual que aí, vale, perfecto. Exatamente. Onde estábamos? Son Vale, son 12:15. Ese xa o dixen. Já. São Vale. as 12:15. Vale. Son as 4:30. Son as Son. Son. Mira que che deu por dicilo mal, se levabas todo ben. Son as 4:30. Vale. São En portugués? 4:30. São 4:30. Boa. Vale, vale, pois xa estaría. Muito bem. Ai, cuánta cousa. Fogo. Hoxe foi muita coisa. Hoxe foi moita cousa, pero quedaron cousas por facer. Facémolas pa próxima semana, pa próxima cuarta feira, non pasa nada. Imos co repaso, entón. Bora. A ver. É cuase meia noite, que xa son, pero bueno. Dis a hora certa, sí. É meia noite. Sí. É. É meia noite, vale. É a noite de São João e não fui ás fogueiras porque estou en directo agora. E por causa do Covid. Sí, pero sí que se podían facer fogueiras. Ah, Pero ok. non, pero na túa casa e así. Na miña casa não, senão ardia a casa. No, dentro de casa no, se tes xardín ou así, sí que podes. Mas disseste bem. Disseste muito Díxeno bem. todo ben. A ver, vouno dicir Sim. seguido e pasamos a ti. Ok. É meia-noite. Não, É a é assim, é meia-noite. Ok, sim. É meia-noite. É a noite de São João e não fui ás fogueiras porque estou en directo agora. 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 De resto, perfeito. Vale. Boa. A ver tú. É quase a meia-noite. Podes dicir é a medianoite, porque É xa meia-noite. É a noite de São João. E não fui às caixa, às, As. às, As. às cacharelas. Como é que era isto? Cacharelas? Cacciarellas? Cacciarellas, oh! Cacciarellas! Repanocha! Como é que se dizia repanocha? Como é? Cacciarellas? Cacharelas. Cacciarellas? Porque estou en directo agora. Porque estou. Porque estou Moi en ben. directo agora. Vale, todo seguido. É medianoite. É a noite de San João e não fui às cacharelas porque estou en directo agora. Moi ben. Yeah! Perfecto, moi ben. Muito ben. Todo ben, hoxe é San Xoán, o Portugal pasa o que tiña que pasar porque quedou empate, non sei onde pasa, pero pasou. Logo, saíunos todo perfecto. Todo ben. Foi ótimo. Foi ótimo, é unha maravilla. Foi Aquí ótimo. dicen aquí, deixo unha suxestón. Tragan de vez en cuando un convidado ao Apuntamento Lusófono para facer estes exercicios con vós, cun galego para tentar falar portugués e un portugués para tentar falar galego. Vale. Vale, vale, porque quizáis eu non son o mellor exemplo para aprender a falar portugués. Entón imos traer a alguén que se lle dé mellor. Não, tu falas muito bem, falas muito bem. Son, bueno, gracias. Son o único que di agora con o pechado. Agora. Eu digo agora. Ou agora. No, agora. Eu digo agora. Eu digo agora. Pois no, eu polo menos digo agora. Tú dices Agora. agora, como Eu digo embora. agora, Agora, embora. embora. Bueno. Olha, muito bem. Pois nada, pois ata aquí, Rodrigo. Encantada unha vez máis de que me ensines tan ben portugués. Que, pasáchelo ben? Muito bem, foi Aínda que giro. che quitamos de ver o partido, pero bueno, non nos Sim, mas não faz mal, não faz mal. Passámos à mesma, pelo que sei, passámos, Claro. e portanto, para mim está ótimo. Foi Olha, giro, foi muito antes giro. de ir, claro, foi xiro, Não, foi. agora Tes faço que assim e amanhã vou trabalhar assim. Ah, parece um dente! Ah, sí, Agora sí. Agora estou todo sujo. Bueno, pois Foi xiro. nada, pois a ver o que facemos a semana que vén, que teñas boa semana, tamén tede boa semana os que nos estuvestes acompañando aí polo chat. Sí. E nada, nós vémonos o luns con Fátima Pego no reto do Dígocho Eu e na cuarta feira, o próximo mércores, outra vez con Rodrigo, aquí armándolle un pouco a repanocha. E vamos estar de caralhada Vamos todos. estar de carallada todos. Acho que sim. Foi muito Bueno, giro. Rodrigo, pois descansa. Graciñas por estar con nós unha cuarta feira máis. Veña, un beixo Obrigado. pa ti e pa todos. Um Chao, beijinho a todos. chao. Tchau. Obrigado.